Señoras y señores, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, benqueridas e benqueridos amigos de Melide e de moitos sitios que están esta noite aquí neste recén inaugurado pabillón de congresos e exposicións de Melide. Moi boas noites. É unha verdadeira ledicia o ter a ocasión de estar nun día tan especial aquí en Melide e xusto neste sitio, porque espéranos unha hora ou unha hora e media larga de arte, de emoción, de entrega dos que chegaron á gran final do primeiro Festival Internacional de Voces do Camiño de Santiago, que se organiza aquí en Melide por primeira vez. Unha das singularidades deste Festival Internacional de Voces do Camiño é que, a diferencia de outros, ten 4 modalidades. A modalidade lírica, unha das máis complicadas, das máis exquisitas, pero que tamén vai estar acompañada de canción española, de canción lixeira e de áreas de musicais que tan en moda, tan en boga están agora mesmo en todos os países do mundo. Quixera reclamar aquí a presencia de Pichi Varela, un dos membros do xurado, un home dos medios de comunicación da Radio Galega, unha das voces amigas que nos acompaña todas as noites, e ademais un home que canta moi ben. Boas noites, Pichi. Hola, moi boas noites a todo Melide, a todos vos que estades aquí. E só vos digo unha cousiña moi breve, e é que non sexades malos connosco cando ao final teñamos que decidir cales son os 4 gañadores. Farémolo todo o mellor que poidamos. Gracias por estar aí e gracias por recibirme con ese aplauso. Gracias, Pichi. Unha das voces máis deliciosas do mundo da lírica, do mundo da ópera, do mundo da zarzuela, e ademais é galega. Teresa Novoa. Como non podía ser doutro xeito, tamén coñecida por todos vostedes, porque Melide xa casi é a túa segunda casa. Pois sí, eu creo que xa podían me darlle aquí. O señor alcalde que está aí presente, creo que xa merezo aquí a medalla honorífica de colaboración con Orquesta de Melide. Pero gustosamente, encantada de estar en Melide hoxe e outro ano máis, e os que faga falta. Señor alcalde, xa temos un nome para unha nova rúa. É un home entrañable, señoras e señores, profesional de radio, de televisión, crítico musical, un dos máis importantes críticos musicales que tivemos en Galicia dende hai moito tempo, e unha das voces máis extraordinarias da radio e da televisión, pero incluso na televisión, Nonito, o teu programa chamábase e chamase, que segue emitíndose para todo o mundo por canal, por vía digital, Radio Onte. Boas noites. Hola, boas noites. Salga quien salga encima dun escenario, lo que valoro siempre, antes sobre todo, es la ilusión. La ilusión nunca tiene precio. Suerte para todos. Moitas gracias, Nonito. Unha ilusión que hoxe non vai faltar. Señoras e señores, por último, estamos orgullosos todos os galegos da Orquestra Sinfónica de Melide, unha orquestra que xa é a terceira do país. É un orgullo para todos os melidenses, noraboa, e por suposto, sen ese labor que comezou hai 10 anos da man do mestre Fernando Vázquez Arias, do director da Orquestra Sinfónica de Melide, e co apoio incondicional de todo Melide, da súa corporación, do seu alcalde, bueno, pois gracias a eso, hoxe podemos ter este festival. Señoras e señores, comeza o festival coa especialidade, cos finalistas de especialidade na sección lírica. Escoitaremos pezas de ópera, de zarzuela, de canto lírico, e quero reclamarse a presencia da primeira concursante. Chámase Paula Nogueira e vai nos interpretar un área da ópera Turandot de Gioachino Puccini titulado Tu que digel sei cinta. Xunto con ela subirá ao escenario o mestre Fernando Vázquez Arias. Thank you.
A segunda das finalistas, que tamén é unha muller na sección de voces líricas, é madrileña, pero considérase luguesa de adopción porque na capital das murallas onde reside habitualmente. Señoras e señores, vai nos interpretar unha peza de zarzuela da obra de Ruperto Chapí, Las hijas de Cebedeo. Con todos vostedes, Lourdes Santos. Las hojitas son la flor.
Lourdes Santos, con esta aria, esta canción de Las hijas de Cebedeo. Seguimos coa terceira das finalistas desta sección de voces líricas. Tamén chega dende Lugo, vai nos interpretar do mestre Chueca o Chotis, Sara Matarranz. Thank you.
Chegamos, señoras e señores, a última das finalistas, tamén muller, desta sección de voces líricas. Naceu en Armenia, chámase Diana Somjieva e vai nos interpretar, a pesar de que o seu país de nacemento é moi lonxano, unha obra moi española. Trátase da canción de La Paloma do mestre Barbieri. Señoras e señores, a última das participantes de voces líricas, Diana Somjieva. Comezamos agora coa sección de canción española. Señoras e señores, dentro de canción española, interpretando a obra de León e Solano, Tengo miedo, con todos vostedes, Sheila Solís. Thank you.
quiero y el corazón se te muere si no te dicen te quiero y cualquier cosa te hiere como a mí me está pasando que me despierto llorando con temblores de agonía porque tus ojos mi vida Sheila Solís, señoras e señores. A nosa seguinte finalista chega dende Málaga, señoras e señores. Vainos, señoras e señores, a cantar un clásico da canción española escrito e composto por Parello e Mostazo. La bien paga con todos vostedes, Patricia Gavilán. Me voy de tu vera
ya se ha apagado con oro mis carnes morenas. No maldigas, payo, que estamos en paz. No te quiero, no me quieras. Si tú me lo diste, yo no te vi. No me eches en cara que tú lo perdiste. También a tu era, yo todo lo perdí. Bien pagado, me llaman. Mujer.
Patricia Gavilán, señoras e señores, dende Málaga. E dende moi preto, dende Santiago de Compostela, chega a nosa seguinte e última participante na categoría de canción española. Vainos interpretar outro clásico absolutamente delicioso dos mestres Quintero, León e Quiroga. Titúlase Silencio, cariño mío. Rocío Jiménez. Silencio, cariño mío.
silencio, cariño mío. Rocío Jiménez, pechando a sección de canción española e demostrando ademais que en Galicia tamén se sabe cantar copla. Pasamos á terceira sección, a especialidade de áreas de musicais. O musical que aparece no século XX e que está moi ben sellado o mundo do cine, señoras e señores, por mérito propio conseguiu ter o seu oco como unha verdadeira especialidade, como un xénero dos máis aplaudidos, dos máis gozosos de toda a música universal. E hoxe imos ter unha escolma coidadísima de temas de musicais interpretados polas seguintes participantes, polas seguintes e seguintes homes e mulleres finalistas desta sección. En primeiro lugar, chegando dende Vigo, Irene e Jazmín Abuín, e vannos interpretar un tema delicioso con arranxos do mestre don Enrique Rodríguez, que é o guitarrista da Sinfónica de Melide, e fixo este arranxo para un tema delicioso, o tema da película Ghost, o fantasma. Señoras e señores, Irene e Jazmín Abuín inauguran as áreas de musicais.
Irene Jazmín Abuín, qué bonito tema, melodías desencadenadas, historias de amores imposibles levados á música. Tamén dende o sur de Galicia, dende a cidade olívica checa, o noso seguinte finalista. Chámase Miguel Estrada e vai facer unha versión espectacular dun clásico de Joyce Beber, un dos compositores máis importantes do século XX da actualidade. O tema titúlase Memory. Señoras e señores, Miguel Estrada.
Miguel Estrada facendo algo máis que cantar, evidentemente interpretando dun xeito extraordinario. Señoras e señores, un tema delicioso, un clásico tamén de Joyce Beber, que imos escoitar na versión de unha finalista que tamén participou. Ela dicía, compito conmigo mesma, o que pasa que antes fixo coa súa irmá, e agora, como solista, Jazmín Abuín vai nos ofrecer a súa versión, vai ser a seguinte participante nesta sección de áreas de cancións de musicais. Señoras e señores, no llores por mí, Argentina, Jazmín Abuín.
Vostedes lembran aquela película, aquel musical que estaba inspirado no musical Gris, Brillantina, que bueno, que fixo furor alá polos anos 80. Cantaba Olivia Newton-John e o tema que imos escoitar a continuación é Summer Nights. Ela vén dende Ourense, ten 17 anos, está estudiando primeiro de bachillerato e o que máis lle gusta no mundo, ademais de estar aquí esta noite, é cantar e bailar. E se pode cantar coa Sinfónica de Melide neste festival e facer esta versión de Summer Nights, Lorena Ramos seguro que nos vai conquistar a todos. Strongly drank lemonade. We made out, oh.
Lorena Newton Travolta Ramos, señoras e señores. Ben, pois, o xurado tomando nota para que despois a deliberación, a verdade é que vai estar rifada, pero xa o máis breve posible. E ben queridas e ben queridos amigos, chegamos á última das seccións, que é a de canción lixeira. Ben queridas e ben queridos amigos, a seguinte finalista, tamén muller, moi noviña, eu penso que é a benxamina de todas as finalistas, chega dende Lugo, con todos vostedes, a sinfónica, a Orquestra Sinfónica de Melide, dirixida por Fernando Vázquez Arias, e Alba Mesa interpretando Nostalgia. Yo tengo dos, Carlos. Pronto, pronto, la plana de amor.
Despois desta nostalgia deliciosa, noso seguinte finalista, José Luis Fernández, de profesión fontaneiro, pero que verdadeiramente lle gusta é cantar. A versión que vai facerose dun clásico de Polanca, A mi manera, é un arranxo do mestre Rodríguez Iglesias sobre a versión de Frank Sinatra. Señoras e señores, A mi manera, My Way, con José Luis Fernández. General, ¿no? And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I say it clear, I state my case, of which I am certain. I live a life that's full, I travel each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets are hard to feel, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without a censure. I've played each article, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it times I'm sorry now, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was out, I ate it all and spit it out. I faced it all and I stood tall. And cry, I have my few, my share of losing in the night. As tears subside, I find it all so amusing to think I did all that I. Shy way. Oh no, oh no, not me, I did it my way. For what is a man, what has he got, if nothing saves? And did it my
Seguimos, deixamos a participación masculina de José Luis Fernández e de novo vai subir a escena Patricia Gavilán coa versión dun tema delicioso dos hermanos Cano que interpretou Mecano, cantaba Ana Torroja, Mujer contra Mujer. Señoras e señores, Patricia Gavilán.
O seguinte finalista, estamos chegando xa ao final, ben queridas e ben queridos amigos. Tamén chega dende Andalucía e a súa participación hoxe nesta gran final do Festival Internacional de Voces do Camiño de Santiago vai ser cun tema clásico absolutamente coñecido por todos e celebrado. New York, New York, composto por Ian MacLeay e que imos escoitar, señoras e señores, na versión de Juan Francisco Navarro. Start spreading the news. I live in today. I want to be a part of it. New York, New York. This vagabond shoes are long in the street. Right through. Juan Francisco Navarro, penúltimo finalista, penúltimo concursante nesta noite de festival, nesta noite de música, nesta noite de arte, ben queridas e ben queridos amigos. E despois deste tema, deste clásico New York, New York, damos paso á última das finalistas. Última porque lle tocou, pero non porque se xa nin mellor, nin peor, nin moitísimo menos. Ela vén dende Santiago de Compostela, vai nos interpretar con arranxos do mestre Rodríguez Iglesias, Respect,
un clásico. Todos vostedes o coñecen, señoras e señores, e van a escoitar na prodixiosa voz de Lidia Carrión. Lidia Carrión, pechando, señoras e señores, a participación dos finalistas deste primeiro festival de voces no Camiño de Santiago de Compostela. E a min gustaríame, porque o merecen, darlle un aplauso a todos e cada un dos que hoxe non concursan, pero levan o premio de facer un traballo impecable, un traballo, en definitiva, señores, ben feito, que son todos e cada un dos membros da Orquestra Sinfónica de Melide. Creo que xa temos veredito do xurado, así que o voceiro, porque xa está ben de falar, xa teño a boca seca, o voceiro do noso xurado, que creo que vai ser o meu querido compañeiro Pichi Varela, por favor, a ver si nos pode achegar a acta do xurado. Que nervios. Señoras e señores, Pichi Varela, voceiro do noso xurado. Reunido o Tribunal do Primeiro Festival Internacional Voces no Camiño de Santiago, o día 10 de maio de 2003, presidido polo presidente de honor Miguel Pampín Rúa e polo presidente executivo Fernando Vázquez Arias, director da Orquestra Sinfónica de Melide, e formado por Teresa Novoa Freitas, Xosé Ramón Varela e Nonito Pereira Revuelta, actuando como secretaria María del Mar Guardo Bande, acordan conceder os premios do primeiro Festival Internacional Voces no Camiño de Santiago nas categorías convocadas. En voces líricas, Sara Matarranz Sanz.
favor, Sara. Hay inocentes, se lo acabo. Intérprete gañador no apartado de canción española é Patricia Gavilán Pernia. No te engaño. Quiero a otro, no creas por eso que te traicioné, no caí en su brazo, me dio solo un beso, el único beso. En arias musicais, Miguel Villa Estrada. If you find the meaning of what happiness is, then a new life will begin. Memory of love. É o meu tema preferido, pero non por isto. Isto non pesou para nada en decidir quen é o gañador ou gañadora deste apartado. Aló, o outro lado do mar, interpretaba o Frank Sinatra. Aquí, quen o interpretou, hoxe foi José Luis Fernández Llévenes. Cry. I have my few, my share of losing in the night. Quiero pedir un fortísimo aplauso cariñoso a todos y cada uno de los participantes, porque lo merecen. Fixéronos pasar una noche deliciosa, sorprendente. Do Festival Internacional Voces do Camiño. Ese aplauso extensivo a outros gañadores, a Orquestra Sinfónica de Melide e o mestre Fernando Vázquez Arias. Moitísimas gracias, ben queridas e ben queridos amigos, pola súa asistencia. Confiamos, estamos na seguridade de que pasaron un rato tan agradable como nós. Ese aplauso, por favor, para o noso xurado, que o tivo moi difícil. Pichi Varela, Teresa Novoa e Nonito Pereira. Moitísimas gracias aos representantes de Europa e moitísimas gracias a todos vostedes. Hasta sempre, Melide. Vémonos o ano que ven, facendo camiño. Boas noites.